As edís do Grupo Municipal Socialista compareceron esta mañá ante os medios de comunicación para informar dunha resolución xudicial firme e de máxima relevancia institucional para o Concello de Ourense. O Tribunal Supremo confirma que o alcalde vulnerou os dereitos fundamentais da portavoz socialista Natalia González. Durante todo este tempo sí que é certo que tiven, grazas ao meu grupo municipal, todo o apoio e respaldo. Non é fácil dar un paso neste sentido, é máis contra unha persoa como este alcalde que temos na actualidade, pero sí que é certo que é lamentable que teña que vir e chegar ao Tribunal Supremo para confirmar algo tan evidente como é que a cidade de Ourense non contou a toda agora cunha normalidade democrática. Eu creo que é un paso moi importante a hora de recuperar, digamos que a esperanza, porque non só nos afecta a nos, afecta a todos os concelleiros e concelleiras desta corporación, que tamén entendo que deberían estar satisfeitos. É hora de devolver ou empezar a devolver esa normalidade democrática ao Concello de Ourense, a respectar as regras do xogo. En ese sentido, eu creo que a valentía do Partido Socialista ten que servir para cambiar as dinámicas e para que Ourense volva a ter esa normalidade democrática en un futuro non moi próximo, un goberno que de verdade devolva outra vez esa, xa non normalidade, non, que devolva o lugar que lle corresponde a esta institución, non só na cidade, senón con respecto ao país. Temos que deixar de rirnos e de normalizar todas esas faltas de respecto e vulneración das normas para empezar a construir esa nova normalidade. Ademais, as socialistas lembraron que o Supremo condena ao alcalde o pagamento das costas procesais, ao considerar infundado o recurso interposto por non ter presentado argumentacións á hora de recurrir. Dende o Grupo Socialista consideran imprescindible que esta sentenza firme sexa posta en coñecemento coa máxima inmediatez do Pleno e que se adopte medidas para garantir que feitos deste tipo non volvan producirse.